Segura de que os técnicos dan unha opinión seria, o que non estou segura de que o goberno cumpra co que din os técnicos, si non nos explicaría o accidente de Angrois. Pero ademais, o Departamento de Seguridade de Renfe adverteu aos seus maquinistas que serán eles os responsables do cumprimento das limitacións de velocidade en función dos libros horarios e indicacións da ruta, ou ter comprobado que foron eliminados en distintos puntos con limitacións de velocidade permanentes as sinalizacións visuais de advertencia. Como ocorreu no tramo de Angrois, os maquinistas deberán ir comprobando os puntos kilométricos que superan e cotexialos cos seus libros de horarios para reducir a velocidade do tren, donde están establecidas a minoración sin que señal física alguna na vía lles advirta. Supone isto un cambio importante. Deixan de señalizarse en vía tanto preanuncio como anuncio a velocidade e o fin do anuncio, según sinala o xerente de Seguridade e Protección Civil de Renfe. Este mismo responsable recomenda unha vez en marcha marcar as referencias para iniciar frenados ou disminuciones da velocidade do tren. Renfe require os seus profesionais para que, onde observen dificultades para referenciar os puntos onde debe levarse a cabo o descenso da velocidade, e o comuniquen os postos de mando, centros de xestión de viaxeiros e informen do caso por escrito. Un claro intento de esquivar responsabilidades e facer recaer as mesmas sobre os maquinistas. Eu non sei, e me gustaría que me contestara, e non dos técnicos nin de fomento, sino a Xunta, vostede como conselleira, si ten coñecemento se algunha destas modificacións nas balizas de alta velocidade afectan as liñas galegas, si foi anulada alguna e en que puntos. E si vostede acredita na seguridade tanto da liña de en sí, con ese sistema ASFA que vai a funcionar, como das plataformas para os viaxeiros, e ademais que me explique como pode afirmar que hai un cumprimento estricto dos estándares de seguridade cando está claro que falta, gracias, o sistema de seguridade, gracias, RTMS. Martínez. Gracias, señora Martínez.